actuacións que forman parte dese convenio entre o INORDE e a Axencia de Turismo de Galicia en representación dos 9 concellos da comarca que conforman este xeodestino 30 Valdeorras. Nos acompaña o xefe do Servizo de Turismo en representación da Axencia de Turismo de Galicia, o xefe de Servizo Provincial, Cecilio Santarices, e tamén nos traerá un saúdo de Xosé Manuel Merelles, que estaba fora de España. Non podía estar hoxe aquí, porque senón non perdería este acto. O ano pasado nos acompañou na entrega das primeiras distincións. Nos acompaña o presidente do INORDE, deputado de Turismo da Deputación de Ourense, e agradecer tamén, en primeiro lugar, os que sodes os protagonistas e os que formades o tecido productivo deste sector en Valdeorras, que, como vimos, temos ao longo da xornada da mañá temos moi claro todo a materia tan valiosa que temos e precisamente a aposta pola orientación á calidade. Hai xente e empresas que levan moitos anos traballando en calidade. O Hotel Pazo do Castro estaba xa con Q de calidade turística, pero a ventaxa deste sistema do SICTER, aparte de que é un sistema nacional, obviamente, que non é algo que nos inventaramos aquí, é que é un traballo colaborativo porque é unha distinción de destino. É dicir, outras certificacións en calidade ou incluso recoñecementos a nivel internacional son unha aposta individual da empresa, que está moi ben, pero o mellor do SICTER e en turismo, como coñecedes, esa colaboración é esencial, é que esta distinción non se pode acabar individualmente, senón que é un traballo conxunto de destino. É que estamos seguros de que é unha ferramenta que nos vai axudar de cogobernanza para ir seguindo, identificando esas necesidades e entre todos decidir cales son os pasos que queremos dar. Entonces, agradecer tamén, ademais, como digo, das distintas empresas que hoxe estades antes, que viñeron dos concellos que forman parte do xeodestino. Creo que nos falta a concelleira de Turismo do Barco, que como estábamos no barco iba exercer de anfitriona. Creo que todavía non puido chegar, pero tamén nos acompañan as alcaldesas, a alcaldesa de Larouco, Patricia, que xa estaba por aquí, a concelleira de Turismo de Obolo, a tenente alcalde da Rúa,